A presenza de esterococos intestinais obrigou o Concello a ter que desaconsellar o baño nos areais de Coroso e a Corna, unha vez recibidas por parte da Consellería de Sanidade as últimas analíticas destes areais. Segundo fontes municipais, trátase dunha medida preventiva, non é ningunha prohibición. De feito, moita xente esta mañá continuaba a bañarse nestes areais. A Consellería de Sanidade avisáronos de que aquí nas praias de Coroso da Corna hai unha alta concentración de microorganismos, polo tanto non recomendan os baños durante estes días, non? Entón, dentro do Concello é a nosa obrigación, ao final, avisar disto, vale? Porque pode ser perigoso. Aínda así, confiamos en que se solvente rápido, porque ao final estes microorganismos son microorganismos que non aturan grandes condicións de salinidade, vale? Estamos agardando por un novo resultado de análise destas augas, tanto da Corna como de Coroso, para saber se está todo en orden e xa consentir estes baños, non? Nós, dende o Concello, imos a poñer ou intentar poñer unhas sinais que avisen en que zonas son aptas para o baño e en que zonas non. O Concello agarda que a medida sexa temporal e que os parámetros altos desta bacteria baixen nas últimas análises realizadas, o que permitiría poder abrir con normalidade estes dous areais ao baño. Ao parecer, trátase dunha bacteria moi habitual e adoita aparecer por mor dun mal funcionamento dos sistemas de saneamento ou pola presenza nas augas de vertidos fecais. Haber unha medida preventiva, non? Exacto, sobre todo se ao mellor padeces de estómago e tal, pois pode ser máis perigoso, non? Ao final son bacterias fecais, pensamos, quizáis se debe a que nestas épocas do ano pois hai moita máis poboación, entón, claro, a limpeza, non? A depuración das augas pois é máis dificultosa porque ao haber máis poboación pois é lóxico. Entón, por iso pensamos que é unha cousa puntual. Pero, bueno, non nos imos adiantar aos acontecementos, non? Primeiro, imos vendo a ver que resultados van a vir.